de reflexión, análise que sigan encardinando entre sí. A primeira, como digo, foi a definición do foro que transcurriu entre outubro de 2018 e outubro de 2019, na que analizamos todo aquilo que se nos demandaba a través das actividades, recollimos as demandas sociais e incluso, como decía, analizamos iniciativas semellantes a esta noutros lugares das que aprender e empregar como base no desenvolvemento da nosa metodoloxía. Presentamos o foro no mes de novembro de 2019 coincidindo co Día do Patrimonio e aí comezou a andaina de reflexión arredor destas tres mesas que inicialmente rematarían no mesmo día de Patrimonio do ano 2020, pero que, pandemia mediante, tivemos que prorrogar 6 meses máis. Unha vez rematado todo ese proceso de análise, elaboración de documentos, reflexións, produtos, etc., presentamos as conclusións nunhas jornadas de debate que tiveron lugar no mes de abril de 2021, na que sometimos o traballo que fixemos a tres expertos especialistas nas temáticas das tres mesas que nos fixeran unha avaliación externa. Por lo tanto, tamén queríamos que nos fixeran unha crítica constructiva sobre se íbamos polo bo camiño. E antes disto, que non o comentei, na fase final do desenvolvemento das mesas tivemos unha mesa política con representantes parlamentarios no noso Parlamento para un pouco tamén debatir con eles o que estábamos facendo, coñecer cal é a idea de patrimonio que levan nos seus políticos e un pouco poñer a disposición deles as conclusións do que estábamos facendo. Ben, o remate das jornadas, como digo, elaboramos unhas conclusións que foron entregadas ás institucións que participaron de todo este proceso e, finalmente, chegamos a hoxe, que é a quinta fase de todo o proxecto, que é a publicación desta guía práctica na que se traballar, traballamos durante ese ano e medio, pero no produto final traballamos de abril e o mes de suyo, e aquí, por suposto, quero dar as grazas a todos os participantes polas aportacións e tamén o traballo de edición e de maquetación que fixemos por parte da coordinación e por outra parte da empresa Quimo, como decía. Ben. Como vedes, todo isto é resultado dun proceso no que, no traballo conxunto das tres mesas, derivamos nunhas jornadas, nesas conclusións que, como digo, e nunha guía práctica. Tedes as conclusións neste documento que vos ensinei, pero creo que de todo o que se fixo e de todo o que concluímos, podemos decir que todos os asentes que participamos, incluídos tamén na mesa política, demandamos a elaboración dun plan autonómico patrimonial para Galicia, baseado posiblemente no modelo dos plans nacionais, pero adaptado á nosa comunidade autónoma, e para eso, como tamén insistirei no final, temos precisamente xa todo o traballo de base feito, é dicir, temos xa a análise que hai que facer para elaborar ese plan autonómico, que precisamente todo o traballo que temos nas guías, que ten o obxectivo de ser unha guía práctica. Se isto se quixera facer, como digo, as institucións competentes, por suposto, consideran, Consellería de Cultura, Dirección Xeral de Patrimonio, etcétera, poden atopar nesta guía previa esa análise plural, cooperativa e un consenso, que creo que é algo fundamental e que, como digo ao inicio, por exemplo, non se acadou a hora de aprobar a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia do ano 2016. Isto é resultado dun consenso e, polo tanto, creo que é importante non esquecelo e telo en conta. Ben, que entón esta guía? Vale, creo que vai. Ben,
Unha vez que tiñamos todos os resultados, vou acabar de poñer isto, con todo o traballo desenvolvido no foro, seramos moitísimos materiais, desde a identificación de liñas forza ata a elaboración de diferentes textos, os resultados de tarefas, etc. Pero isto era un traballo e un material moi complexo que non podíamos presentar en bruto pola súa extensión, heteroxeneidade e complexidade. Polo que decidimos buscar unha ferramenta de síntese que nos permitise presentar os resultados para as 3 mesas nun formato homoxéneo. Non sei que fixen. Decidimos presentalo nun formato homoxéneo e para eso tomamos como modelo o documento elaborado pola UNESCO que se titula Cultura en crisis, guía de políticas para un sector creativo resiliente, que foi presentado no ano 2020. O que intentamos facer foi un documento que recollese ese traballo reflexivo e precisábamos para eso que fose un documento práctico co que establecer unhas recomendacións para mellorar a xestión patrimonial no noso territorio e reforzar a participación da cidadanía en todo este proceso. Nese sentido, o documento ten distintas lecturas, é dicir, pode lerse de xeito independente cada un dos seus bloques ou de forma completa. Unha primeira lectura está focalizada no propio foro, é dicir, se explica que sentido ten o deseño da mesma e a súa estructura. E esa sería a parte inicial, a introducción á guía. Ten unha segunda parte na que se presentan os resultados das mesas aglutinados en eixes temáticos que, a su vez, se dividen en ámbitos. Móvese todo, non? Sí. Vale. Divídense en ámbitos, que foi o que cada mesa definiu. Vale, esta mesa ten que focalizarse nestes eixes temáticos e, a su vez, cada eixo ten tantos ámbitos de actuación. Estes ámbitos temáticos correspóndense a cada unha das liñas forza determinadas por consenso nas mesas. E cada unha delas se corresponde cunha ficha cuso deseño é común para todas as mesas, que é isto que tedes aquí. Ben, a terceira parte da guía mostra as conclusións do foro, que, como digo, é o documento que, no seu momento, xa se enviou á Comisión de Cultura do Parlamento, á Consellería de Cultura, Educación e Universidade e á Dirección Xeral do Patrimonio Cultural. Este documento aglutina de forma sintética todos os aspectos clave que estas 35 persoas consideraron máis relevantes dentro de todo este proceso de reflexión. E, finalmente, recollemos tamén as conclusións das dúas actividades realizadas en paralelo e dentro deste foro, que foi a Mesa Política e as xornadas celebradas en abril. En canto aos obxectivos, a nosa intención é que non fora un documento pechado, é dicir, que non se concibe como un texto definitorio sobre como xestionar integralmente o patrimonio en Galicia, e isto é importante deixalo claro. Nós non estamos deseñando esa xestión, sino que o que estamos facendo, posto que esa entendo que non é a nosa tarefa, sino que é unha tarefa das institucións. O que estamos facendo é, por un lado, facer a base para deseñar esa xestión, é dicir, todo aquelo no que deberíamos fixarnos á hora de mellorar a xestión anterior. Tamén servir de referencia sobre os retos que esta debe asumir e sobre as temáticas que preocupan a unha representación moi ampla de todos os sectores implicados na xestión do patrimonio. E tamén tratar de ofrecer algunhas orientacións sobre os posibles métodos de traballo en relación co patrimonio cultural. Tratamos de mostrar unha análise profunda da xestión do patrimonio en Galicia, identificando os ámbitos clave e as necesidades, ao tempo que propoñemos algunhas recomendacións baseadas na propia análise, no coñecemento que os membros da mesa, dende moitos campos e perspectivas, teñen do sector e en toda a literatura consultada.
En definitiva, o que queríamos era poñer a dispor do ecosistema patrimonial un documento que puidese axudar a construir o futuro da xestión patrimonial integral, plural e participativa en Galicia. Finalmente, a quen vai dirixida esta guía? A un público moi amplo. A todos os axentes implicados, insisto, na xestión do patrimonio en Galicia, como dixen antes, administracións públicas, organismos de investigación, universidades, asociacións, sociedade civil, etc. Pero, sobre todo, ten dous destinatarios en concreto e agradezco que tamén estean aquí hoxe. Por unha parte, os representantes políticos que son os encargados de establecer as políticas públicas que regulan a xestión do patrimonio e que establecen o seu marco normativo. E, doutra, as administracións públicas que se encargan de materializar esa xestión patrimonial e son responsables da salvagarda do noso patrimonio. En ambos os dous casos, consideramos que o documento pode ser de grande utilidade e pode servir como punto de partida para abordar a elaboración dun plan autonómico patrimonial para Galicia. Ben, a estrutura, como comentaba, é esa que tedes aí. Cada unha das mesas ten un descritor, uns obxectivos, por suposto, a autoría das mesmas. É un documento coral. Polo tanto, o documento está realizado por 30 e tantas persoas. Xa non lembro se somos 35 ou 34, pero non é un documento dunha única persoa, ni de varias, dous ou tres, sino que é un documento coral. Polo tanto, tamén ten a súa complexidade nese sentido. Despois, como digo, as mesas divídense en eixos temáticos, que tamén teñen un descritor, e cada un dos eixos temáticos en 4, 5, 3 ámbitos de actuación, dos cais damos unha idea forza, un descriptor, unha diagnose da situación en Galicia, unhas necesidades e uns obxectivos. Ademais das recomendacións, que creo que corremos perigo, non? Si lle damos. Vale. Bueno, pois como xa pasamos ao seguinte, ben. E agora quería intentar, non sei se o conseguirei, mostrar como podemos aplicar esta guía, que creo que tamén é un elemento importante, sobre todo de cara a eses interlocutores que nos gustaría que a tiveran en conta a hora de elaborar dende as ferramentas para mellorar esta xestión ou como traballar cun elemento patrimonial concreto. Ben, no caso de que se decida empregar este elemento para desarrollar ese plan autonómico patrimonial de Galicia, isto vai un pouco a súa bola, non? Sí. Ben, o que nós podemos facer é coller esta guía, imaginados, por exemplo, que queremos traballar no ámbito de como as políticas públicas poden ou deben enfocarse o desenvolvemento rural. Pois isto é analizado dentro do eixo temático 5 da mesa 1 e o ámbito de actuación 3. Entón, no caso dese ámbito temático, que basicamente é o patrimonio cultural como eixe das políticas de desenvolvemento rural, temos unha idea forza, un descritor, unha diagnose, unha serie de obxectivos, necesidades e recomendacións, como decía antes. A idea forza, neste caso, por exemplo, sería o desenvolvemento rural pode ser multifuncional e debe protexer os recursos naturais e culturais que conforman a súa base. En canto á diagnose, un dos aspectos que identificaron nesta mesa 1 é que a xestión eficaz das paisaxes culturais debe permitir manter a biodiversidade, os valores culturais do territorio e debe combinar estrategias regionais e locais. Como obxectivos, se collemos, por exemplo, o obxectivo 1 desta guía, diría que debemos integrar aspectos sociais, culturais e naturais das dinámicas de desenvolvemento local sen contabilizar únicamente os valores desde o punto de vista económico, ou impulsar o desenvolvemento económico multifuncional coa promoción de diversos sectores económicos e non só do turismo, que é algo que está pasando en Galicia. Como necesidades, a necesidade 1 sería mellorar a contorna rural a través das estrategias de desenvolvemento, de ordenación territorial e protección e difusión patrimonial, para así mellorar a calidade de vida que temos sostible
en termos sostibles das poboacións en perigo de desaparición, é dicir, empregar o patrimonio precisamente para reverter a situación de despoboamento e de abandono, por exemplo, dos espazos agrarios que responden a sistemas de explotación tradicional. Como recomendacións, traballar transversalmente no desenvolvemento rural coa ordenación do territorio e a protección do patrimonio cultural e natural. Poderíamos ir así con cada un dos aspectos que teñamos que desenvolver nese plan. E se nos vamos a un caso concreto, escollimos, por exemplo, o caso de Vigo. Eu son de Vigo, entón, podíamos escoller moitos en Galicia, pero escollemos este. Sabemos que nos últimos anos o Castro de Vigo, que é un elemento moi complexo, como prácticamente calquer elemento patrimonial, como pode pasar na cidade de Santiago, onde temos unha suma de diferentes patrimonios que ao longo do tempo se van ocupando este espacio, desde un castro, un castelo, unha fortificación moderna, ata a ocupación posterior por espazos de parque, de lecer, etc. Ben, se queremos abordar a posta en valor deste elemento, podemos facelo de maneira unidireccional e dende arriba, exclusivamente promovido pola xestión administrativa local, ou podemos facelo de xeito participativo, que é o que promoven, como decía ao principio, institucións como a UNESCO ou o Consello de Europa. Ben, se nos collemos a mesa 3 e o ámbito de actuación 1 que se centra na gobernanza e participación, vai nos decir como debemos facer esa proposta de recuperación patrimonial do Castro de Vigo empregando ferramentas de gobernanza participativa. E aí podemos ir acudindo a como deberíamos traballar coas comunidades locais nese entorno, como integralas, que demandan elas, que necesidades temos, etcétera, etcétera. Entón, un pouco, podemos ir facendo isto con prácticamente calquera elemento e co desenvolvemento de calquera ferramenta utilizando a guía práctica como modelo. E, creo que con isto un pouco mostramos toda a complexidade. Espero que por un lado, puidéramos ser capaces de deixar patente todo o traballo que hai detrás. Para min é moi importante remarcar ese traballo cooperativo que se fixo e, por suposto, agradecer ao Consello da Cultura Galega, a súa executiva, que apoiara este proxecto, que nos deixara facer, é dicir, que eu tamén insistir en que o Foro de Patrimonio é algo que se deseñou a sí mesmo, desde a propia sección, pero tamén logo desde a aportación dos diferentes participantes nas mesas, e que o produto final é un produto consensuado, insisto, e iso é importante. Moitas grazas. Moitas grazas. É o momento das preguntas, dos comentarios. Sole. Un segundo, Sole. Sí. Perdoa que che traen o micro. Antes de comenzar a falar, é ben que cada un diga o seu nome para que quede registrado na grabación. Vale. Sole Fellosa, Rede do Patrimonio. En primeiro lugar, dende a Rede do Patrimonio, queremos agradecer ao Consello da Cultura, a Rebeca en particular, e tamén a todas as persoas que coordinaron cada unha das mesas, por ter tenido en conta o movemento asociativo de Galicia. É a primeira vez na historia do movemento asociativo en que se nos implica desta maneira, e entón queríamos deixar constancia en público de que agradecemos profundamente que se nos tratara como se nos tratou e que se escoitara o que quixemos decir con total e absoluta liberdade. Agradezo tamén agora as explicacións que diches, Rebeca, porque evidentemente
tendo detrás tantas asociacións, pois evidentemente, agora, cando esta guía chegue ás mans de todas elas, van xurdir todas estas preguntas. Entón, por exemplo, agora cando plantexabas un exemplo concreto, non? Eso xa me deixa sin preguntas, porque era exactamente a que iba a ser, porque sei que era que me iban a trasladar. Entón, simplemente o que quería era facer público o agradecemento por parte da Rede do Patrimonio de que se tivera en conta o tecido asociativo para esta iniciativa, que estamos seguras que é a primeira vez, que é única, porque é a primeira vez que se realiza desta maneira, onde hai tantos axentes e onde, polo menos, o tecido asociativo temos a sensación de que estamos no camiño correcto de como se deberían de facer as cousas. Así que, moitas grazas. Bueno, grazas, Sole, polas túas palabras e estender a Rede Galega de Patrimonio, dende logo, agradecemento a participar. E despois, todo o traballo, eu, bueno, non insistín antes nesto, pero a verdade é que foi un traballo moi complexo, porque estivemos constantemente pedindo pois respostas, tarefas, textos, guías, etc. E todo o mundo respondeu. E a Rede Galega de Patrimonio respondeu de xeito magnífico. Para nós era un reto, pero ademais eu quería insistir no documento. Unha das cousas que intentei, xa non me lembro se foi na introdución ou no limiar, ou porque foron moitos textos, pero sí que intentei deixar claro que precisamente foi a sociedade civil e foron as asociacións as que nos puseron a liña de que non estamos facendo en Galicia unha gobernanza participativa co patrimonio. Polo tanto, que nos tivéramos feito este foro e esta guía, precisamente é porque creo que a sociedade civil adoptou un empoderamento. Non digo que antes non existira un asociacionismo en Galicia, pero sí é certo que nos últimos anos está facendo súas as problemáticas alrededor do patrimonio. E iso nos fai ver as institucións que algo non estamos facendo ben. É dicir, non temos unha boa, non digo relación, pero sí comunicación entre o que se fai no patrimonio e o que demanda a sociedade alrededor do patrimonio. Polo tanto, creo que de xustiza, no ano, xa non lembro se foi no 2015, Iago, cando Iago era coordinador, púsose en marcha precisamente unha reunión aquí no Consello da Cultura Galega con moitas institucións, antes de que se constituíra a Rede de Patrimonio, precisamente para escoitalas, escoitar as demandas, etc. E esa reunión é o sérmolo, en parte, deste foro. Polo tanto, dende o Consello tamén agradecer a vosa participación e que nos puserades no camiño. Máis intervencións? Ninguén se anima. A ver. Hola, bo día. Carlos Amuedo, da Universidade da Coruña. Simplemente quería tomar a palabra para parabenizar a todos os que e as que de algún xeito ou do outro pois colaboraron en que chegara a finalmente bo porto esta iniciativa que xa casi se perde na memoria ao momento do seu inicio, non? E era unha iniciativa realmente complexa e difícil. Eu vía as tres armadanzas desta idea, non? Que eran Cristina, Rebeca e Teresa, as vía metidas nun berenxenal bastante grande, porque hai que decir que non era fácil o plantexamento que se fixo de traballo, a metodoloxía que se seguiu, e daba bastante, polo menos a mí me daba bastante medo, non? Ver as dinámicas nas que se podía chegar a incorrer, pois se non se levaba a cousa coa templanza e a valentía necesaria como finalmente fixestes, non? Entón, eu quería non só agradecer a todos os participantes e as participantes no foro, sino especialmente a volas tres. É unha pena que Teresa non pode estar hoxe aquí connosco.
seguro que o está seguindo desde a casa. En todo caso, tamén, ademais deste agradecemento, tamén me parece importante sinalar que o traballo e o esforzo feito non é un punto de chegada, sino que debe ser un punto de partida. Penso que hai que facer un esforzo de difusión da guía entre a sociedade civil, ou como lle queirades chamar, entre as asociacións, as persoas, as institucións, para que non quede ese esforzo precisamente metido na hemeroteca do Consello da Cultura. E ese traballo non só debe ser de difusión, sino tamén de acompañamento, de seguimento, porque hai que mallar moito na xente para que realmente poda non só comprender o que aí está escrito, sino tamén interiorizalo e aplicalo na práctica, que ese é o verdadeiro desafío de todas estas cousas, conseguir que realmente sexan entendidas e aplicadas despois no día a día, especialmente, todo hai que dicirlo, especialmente na Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, que eu penso que debería e ten moitas ferramentas postas nesa guía para que poda aproveitar o esforzo colectivo que se fixo no Consello da Cultura. Creo que seguindo ademais moi ben o espírito institucional que anima esta institución, precisamente de suxerir, acompañar e darlle as luces largas á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural para que poda facer unha política patrimonial á altura do país e os desafíos que temos como sociedade. Entón, pois creo que tamén había que aproveitar este momento para lanzar de novo ese rogo á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural para que aproveite todas as potencialidades que ten esta guía práctica e que poda, dese xeito, mellorar na medida do posible todo o que se está a facer na administración activa de cuidado do patrimonio cultural, que é moito que se pode facer aínda. Máis nada. Moitas grazas. Alguna intervención máis? Ben, pois só me queda dar as grazas de novo a todos os que estiveron detrás deste proceso, a todos vos por acompañarnos nun día que para nós é moi especial, e como dixen antes, recollo tamén as últimas palabras da Amoedo, no sentido de que necesitamos tamén toda esa rede humana, toda esa rede participativa, para intentar chegar ao obxectivo de que esta guía sirva para trazar a ruta de como debe ser xestionado o noso patrimonio de agora en diante. Quer dicir que, efectivamente, nós sabemos que os nosos informes e as nosas propostas non son vinculantes para o Goberno, pero, de alguna maneira, o amparo institucional que nós temos xa desde o propio estatuto, desde a propia lei de creación do Consello, sí que nos dá unha forza que debería ser tida en conta. Pero eu creo que neste caso, moito máis que a forza institucional que pode ter o Consello da Cultura, está na forza que ten que ter este enorme colectivo humano que por representación formou parte deste proceso e que lle dá ao documento un valor que non tería de ninguna maneira se emanase dun reducido número de persoas, por moi significadas e por moi profesionais de alto nivel que fosen pertencente á institución. Quer dizer que, cando as cousas se fan como se deben facer, coa participación de todos os posibles implicados, chegando a través da reflexión a consensos sobre temas que ás veces son temas complicados, que son temas difíciles, no que hai que conciliar perspectivas, intereses, tradicións, etc., diferentes, pois, naturalmente, os documentos teñen outra forza, e eu aspiro a que, neste caso, se demostre que, facendo as cousas dunha certa maneira, os logros poden ser millores e maiores, e, por tanto, que tamén todas as persoas que están implicadas no patrimonio, que participaron directamente ou por proximidade na elaboración deste documento, sintan que a forza da sociedade civil é a que, ao final, acaba tendo que mover o mundo, e que tamén mova e como se faga a xestión de patrimonio no posible, no futuro,
e tamén, bueno, que mova os que teñen que tomar as accións de goberno nun sentido ou noutro, no sentido que se está reclamando desde a sociedade. Por tanto, moitas grazas de novo, parabéns. E empezamos hoxe un novo camiño.